O Encontro Provincial pola Inclusión celebrará a súa terceira edición cunha xornada técnica no 6º edificio do Museo de Pontevedra o 29 de outubro e unha xornada de convivencia no pabillón Príncipe Felipe o día seguinte. Estas xornadas están encamiñadas a reflexionar e resaltar o papel e o esforzo das persoas con diversidade funcional, ademais de darlle visibilidade ao traballo que diferentes entidades da provincia desenvolven neste ámbito. O obxectivo é crear un espacio de aprendizaxe, de intercambio e de inspiración que promova a igualdade e a inclusión das persoas con calquera tipo de diversidade funcional e que expoña novas formas de participación. O que queremos é que a nosa provincia sexa recoñecida tamén como unha provincia inclusiva e diversa. É algo moi importante, darlles voz a todas as persoas. A xornada técnica abordará distintas cuestións relacionadas cas persoas con diversidade funcional, serando un espacio onde expoñer boas prácticas dun xeito creativo. Na xornada de convivencia de carácter lúdico haberá exposicións de cartéis, produtos artesanais e mostras de traballos de diferentes asociacións, así como a un contacontos e un espectáculo de maxia e humor. Carmela Silva destacou a importancia de darlle visibilidade a un colectivo que en Pontevedra representa un 9% da poboación. Eu quero recordar que na provincia de Pontevedra hai preto de 85.000 persoas con algún tipo de diversidade funcional recoñecida. Son números que obrigan as administracións a ter en conta esta altísima porcentaxe de persoas que teñen diversidade funcional. Por eso creemos que é fundamental realizar actividades que visibilicen e que teñan en conta a estas persoas que non son nin máis nin menos que o 9% da nosa poboación. A xornada técnica ten un aforo de 100 participantes e a xornada de convivencia de 250. As persoas interesadas en asistir poden facer a solicitude a través da web da Deputación ata este xoves ás 3 da tarde.